especial día, aquí estamos, un día más de Radeiro, día de Radeiro, episodio, capítulo de este mes de ciencia contada en galego, de esta serie, de esta, a través local, pues fun trasladándonos ao audiovisual, a través da ferramenta de YouTube da miña conta de Instagram. Eses fíos que están en ese momento destacado na miña conta de Twitter, ligazón ao meu Linktree da miña biografía, con eses fíos que resumen estas top 21 de entradas, máis vistas, máis lidas, artigos máis vistos, máis lidos, con maior número de lectores, de visitas ou de comentarios, o que a xente gostou máis, e aí os posicionou nestes postos, el top 21, que sirven para fechar este mes por excelencia da ciencia, que xa sabedes que xeito tan amador, con tanta paixón, con tanta ilusión, motivación, non sabedes atacando moitos episodios ou moitos capítulos, fixen ao longo deste mes, de luns a venres, para dar apoio puro a toda esa grande labora das bibliotecas públicas galegas no seu mes da ciencia en galego, para promover, difundir e divulgar esa ciencia que se conta, se escreve, se lee, se fae, se divulga en galego, e tivestes 4 recomendacións de 4 libros escritos en galego sobre divulgación científica en diferentes ámbitos: neurociencia, física, astronomía, biotecnología, biología molecular, e máis un sinfín de disciplinas biológicas. E logo todas as actividades que se fixeran: Semana da Ciencia, Día da Ciencia, Noite Europea dos Investigadores, a Semana da Ciencia de certas entidades, organismos, institucións, asociacións, persoeiros que trasladaron a través de diferentes actividades, por desgracia da pandemia actual, da situación de crise sanitaria, moitas a través do audiovisual, da pantalla, da ferramenta online, esa forma de divulgar, promover e difundir a ciencia que se fai nos centros de investigación, nos laboratorios, a cotía que estamos a cheas a moreas ao noso alrededor, ou a ciencia que descoñecemos e que sirve estas ferramentas, no meu caso, pois, de xeito moi amador, para transmitir ese conhecimento, facer a sociedade máis culta, máis libre en pensamento, un pensamento máis crítico e máis coñecedora de todos os saberes, non? Que hoxe toca fechar este mes da ciencia en galego 2020 con esta entrada top 21, fechando ese top 21 de entradas que teño traducidas nestes fíos ao galego, xa sabedes, desas entradas que levo escribindo dentro de 2013 no meu blog en castelán, na bióloga da cocina, que dediquei a un alimento moi biotecnolóxico, do que eu non gosto moito, pero seguro que vos gostades del, que é o queixo, que para moitos autores non ten unha data de fabricación específica no tempo. Para algúns pénsase que foi hai 8000 anos antes de Cristo, cando empezaron a domesticar as ovellas; para outros que se foi no 5500 antes de Cristo. Sabemos, o que sabemos é importante, que nos interesa agora, que temos, como ben sabedes, normas de calidade, que xa falamos en outras pílulas dela, aquelas que definen o que é ese alimento, as características, os tipos o que existen na comercialización, as características fisicoquímicas, microbiológicas e demais que debe reunir para comercializarse, que no caso do queixo, o Real Decreto 1113/2006, onde topamos que o proceso de fabricación do queixo é sinxelo, e que basease en 4 procesos ou etapas, que son, por un lado, primeiro, a coagulación do leite, máis concretamente a precipitación ou coagulamento das proteínas maioritarias do leite, que son as caseínas; logo, a eliminación do soro procedente desa coagulación, o salgado desa masa, dese queixo, procedente da eliminación do soro para a súa maior e mellor conservación como alimento, e no caso de que non sexan frescos esos queixos, a súa posterior maduración con diferentes temperaturas, diferentes graus de humidades, en un tipo de queixo, en cámaras, non? Ben, a primeira etapa, que é esa coagulación, esa precipitación ou quebramento desas caseínas, acontece de 3 xeitos: ou ben por calor, pola calor, sabemos que a partir de 60 graus Celsius as proteínas perden a súa estrutura, coagulan ou precipitan, e dan lugar a, pois, na clara do ovo, a esa estrutura máis sólida, e no caso do iogurte, do queixo, a esa estrutura tamén moito máis sólida. Tamén poden ser, por caso de bacterias, temos aí unha formación de queixos por combinación de bacterias
BAL, que son bacterias ácido lácticas o que degradan o ácido a lactosa en ácido láctico, que son combinadas termófilas activas, atacando cuando se sobrepasan los 40 grados Celsius de temperatura, mesófilas, que son tan activas hasta esos 40 grados de Celsius de temperatura, ¿no? Por debajo también. Que junto con esa temperatura e máis o ácido láctico que están a producir por descomposición da lactosa, baixa moito o pH de solución e xeran ese quebramento ou esa coagulación da caseína. E logo, o máis importante, o que máis se fai na elaboración dos queixos, que é pola acción de enzimas, que temos aí a quimosina ou a renina, unha proteasa que quebra a estructura das caseínas, que antigamente extraíase do omamaso do estómago do rumiante nas súas idades máis temperás, cando eran mecebos ou eran cuxos, e que xa dende o ano 1888, cando comenzou a comercializarse de xeito máis industrial, máis biotecnolóxico, a quimosina B ou Maxiren, temos que, por técnicas de biología molecular e de recombinante, podemos ter esa quimosina máis accesible. E tamén temos a que, pois, en outros xeitos de biofermentación ou bioreactores ou tanques de fermentación, esas quimosinas producidas por procesos de fermentación. E logo, antigamente tamén podía facerse, en lugar de obter ese cuallo, que é a quimosina do abomaso do becerro do cuxo, pois obtelo dos cardos, ou vendo lates da figueira, ou vendo unha planta que existe que se coñece como o nome de planta coalleira ou coaxadeira. E logo temos o proceso seguinte da coagulación, que sería a eliminación dese soro, dese líquido no que van a estar presentes, pois, esas caseínas que quebraron, así como outros compostos deste proceso de coagulación, ¿no? Esa eliminación de ese soro para dar lugar a esa masa compacta e máis sólida de queixo ten lugar por acción de mecánica de prensas con diferentes formatos, que se máis cilíndricas, que se máis rectangulares, para dar lugar aos diferentes tipos de queixos, e tamén podemos levar a cabo por procesos térmicos, que enciendo esa masa de queixo a unha determinada temperatura específica, conseguimos que vai eliminando unha maior cantidade dese soro final. E unha vez que xa temos esa masa ben prensadinha, ben compacta, ben solidificada, procedemos ao salgado dese queixo, que pode ser en seco, engadindolle esa masa directamente o sal en seco, ou ben bañando ou sumerxindo ese queixo en salmoira ou nese baño con unha certa cantidade ou concentración de sal, ¿no? E logo, decirvos que dentro dos queixos que temos ou que coñecemos, os que máis contido de sal teñen son os queixos feta e máis o queixo azul. Logo, se non son frescos, decirvos que temos os queixos de maduración, que pasan esa etapa a esas temperaturas, esas humidades determinadas en un tipo de queixo que queramos facer, nesas cámaras de maduración, e que aí é onde acontecen a maior parte dos procesos físico-químicos e microbiolóxicos que dan lugar ás características de presencia de buracos na textura na masa do queixo, a diferente textura do queixo, os arumes, etc. Por que? Porque está acontecendo a proteolise, están se degradando máis e máis caseínas e outras proteínas presentes no leite, e tamén a lipolise, é dicir, están se catabolizando ou degradando e descompoñendo os ácidos graxos, os lípidos, as graxas dese leite, que serán os responsables dese sabor un pouco picoso, non picante, que ten o queixo. E tamén está producíndose a maior presenza desa masa dunha sustancia que é a casomorfina, que parece ser que está que é que ten que ver que moitos de vos gostedes de comer máis e máis queixo, non? E logo podemos clasificar os queixos, ademais de frescos ou madurados. Xa sabemos que en ambos os dous casos temos que partir dunha leite pasteurizada, pasteurización xa sabemos,
Mantemente unha temperatura de 65 a 72 graus Celsius a un tempo de 5, 10, 15 minutos, como moito, e que en algúns casos nos maduros aínda se lle engaden outros aditivos de conservación para eliminar a proliferación do Clostridium tirobutyricum, que é o caso do nitrato de sodio NaNO3 ou o nitrato potásico KNO3. Pois temos que temos os que están tamén madurados con fungos e logo temos os madurados que poden, en función do grau de humidade, diferenciarse entre madurados, perdón, queixos maduros, cando teñen un porcentaje de humidade superior ao 55%, queixos semi-curados ou semi-maduros, cando teñen un porcentaje de humidade intermedio entre 35 e 55%, e queixos xa moi curados, moi madurados, queixos vellos ou anellos, cando teñen un porcentaje de humidade por debaixo do 10%. E dentro deles, en función do contido de graxas, temos os queixos graxos, cando teñen un porcentaje de materia graxa correspondente a materia peso seco maior ao 60%, semigraxos entre o 30% e o 60%, e desnatados por debaixo do 10% desa materia graxa correspondente a esa materia en seco ou o seu peso en seco, non? E dicirvos que temos aquí un caso dun queixo madurado, vedelo aí, non é que faja publicidade, pero é que tedes aí que pon queixo maduro, este tería un porcentaxe de humidade maior ao 55%, no caso non dispoño dun queixo fresco, aquí é importante a actividade da auga, a auga queda libre para que se desenvolvan e crezan o medre nos microorganismos, é moi elevada, a partir de 80%, e logo temos os queixos fundidos, que son os que se engaden sales fundentes. Aquí teñemos queixo en pó, que pensaredes, non é un queixo fundido, pois se ollades nos ingredientes, non sei se podedes ollar aí pon sales fundentes entre outros moitos ingredientes, non? Decirvos para rematar que os queixos que untades coa faca no pan, engádeselle tona ou creme de leite a esa masa de queixo, é que no caso dos das ricotas, sabede que non é o mesmo a ricota que o queixo, ainda que o moita xente que pense, a ricota faise empregando ese soro que eliminamos nesa etapa, que encéndese de novo empregando o cuallo para facer esa ricota, que se diferencia do noso requeixo, que o noso requeixo sería o primeiro queixo que obtemos nesa eliminación dese soro, cun prensado moi, moi pequeniño, sen levar a cabo unha coagulación moi, moi, moi profunda, que se diferencia do que coñeces en castelán como requesón. E nada, recordade que en Galicia temos o queixo de Tetilla, o Arzullo, o do Cebreiro e Maelo San Simón da Costa, como queixos con de OPEs, marcas de calidades, axo que ata aquí chegaría o vídeo por hoxe, a serie dos vídeos, moitísimas grazas, moito obrigada por ter aí presente cada día de luns a venres estes comentarios. Deixaremos logo un vídeo de agradecimento final. Agardo vermos noutra edición, se cada se todo vai ben no ano que ven. Deixaremoslo xa como edición 2021, xa case chegando a ese top 50 de entradas máis vistas, máis lidas. Aperta fortísima a todos os que estiveis aí ao outro lado da pantalla ao longo de todas estas semanas, todos estes días. Graciñas se compartistes, aos que non compartistes tamén, aos que non vistes tamén. Vémonos cando que irades, xa sabedes, polo blog ou pola canle do YouTube. Aí estaredes sempre tratando de difundirvos coñecemento, de transmitirvos o coñecemento do xeito máis amador posible, porque non dispoño de outro xeito, pero con moitísima paixón, moita ilusión e moitísima motivación para que seades unha sociedade xente con coñecemento científico, libertade de pensamento e pensamento crítico, que é moi importante. Apertas e deica logo.